Hola. Benvido. Imos facer unha tarta de queixo con alma galega. Imos a empregar 3 produtos dinamizadores do rural que a verdade é que temos que estar moi orgullosos deles. Por un lado, feiraco, a súa nata nese caso, ovos de Pazo de Vilane e, como non, quescrem. Temos tamén azucre, unha pizca de sal, 6 xelatinas e mel de Galicia. Cal é o primeiro paso, entón? Hidratar as nosas xelatinas. Auga moi fría. Auga moi fría. Eu sempre aconsello que sexa auga coa adicción de xeo. Moi ben. Vale, imos a deixar isto que vaya hidratando. Deixámoslo por aquí. E na mentres imos a facer a mezcla da nosa nata. Nata, un dos bricks, no? Que son de Un dos 200 cada un. O outro imos a deixar, mentres tanto, na neveira. Mira que cremosidade ten. Temos a sorte de ser galegos e ter uns produtos da terra maravillosos. Neste caso, eu teño que dicir que ademais feiraco é de Negreira, me toca de preto, ¿no? Crecín con feiraco, e para min é moi especial. Bueno, imos a engadir o azucre. Son gandeiros galegos. Gandeiros é unha cooperativa galega, o que falábamos, as sinerxias, a xente do rural que se ten que unir para ser máis fortes. Esta tarta ten a particularidade de que non é moi doce. Só imos a empregar 80 gramos de azucre e 30 de mel, que lle vai a dar ese gusto de flor. Imos ao lume con el. Unha vez que estemos quecida a nata, importante escorrer ben o exceso de auga, porque senón modificaríamos a proporción de auga na receita, é o que non queremos. Unha vez que temos integrada a nosa xelatina ben diluída, imos a coller o queixo quescrem. Sabes como coñecín eu a quescrem? En Nova York. É a verdade, cando estás fora da terra e ves un produto galego, a ilusión é máxima. E dende aquela é o queixo que emprego no meu restaurante, porque é super cremoso e espectacular. E agora imos a incorporar a nata, vai axudar a temperatura a que emulsione ben. E agora, eso sí, imos precisar a axuda dun turmix para misturar. Unha vez que temos xa esta cremosidade, imos a engadirlle a nata que deixamos a un lado a refriar, porque así, cando lle incorporemos as nosas claras montadas, aguanten máis. Pois agora imos a separar as nosas xemas das claras. Mira, aquí cando se ve a frescura do ovo, ves a densidade que ten? Pois iso o que quere decir é que este ovo foi posto fai moi pouco tempo. Fundamental en todas as nosas elaboracións que o ovo teña a calidade que ten que ter, que as galiñas vivan en liberdade, que teñan unha moi boa alimentación. Iso que vai a facer que os ovos teñan a cremosidade, a calidade e o sabor que teñen que ter. É o momento de incorporarlle, engadirlle as xemas, que xa vas a ver como fan que cambie esa cor desa crema, non? Deixamos en cámara uns minutiños. Así, na mentres, montamos as claras. Cunha pizca de sal e co azucre restante, a mesma proporción, os 40 gramiños, imos a montar. Velocidade baixa, vale? Que a burbulla sexa pequena. E o que imos a facer agora é engadir as nosas claras, pero é importante que o fagamos en 3 tandas. Para unificar texturas, ves? Que facelo despaciño, en movimentos envolventes, ves? Este é un punto clave, porque desto vai a depender a nosa textura final. Tamén é importante, como che digo, a base ten que estar fría. Se está a temperatura ambiente ou incluso con algún grado de máis, o que vai a facer neste intre, cando lle incorporemos as claras, é baixalas. Ten en conta tamén que o bo da nosa tarta é que non contén glute, fai que sexa unha tarta para toda a familia. Emprego un spray de grasa. Poderíaslle por papel na casa, sen problema ningún, ou se non tes problemas de gluten, pois a manteiga espolvoreada con fariña. E agora imos a vertelo con moita delicadeza. Forno a 165 grados, unha bandexa que teña xa auga, porque ten que estar quente, e unha cocción de uns 35 minutos. Vale? A ver o resultado. Desmoldamos, e aquí temos a
nosa tarta de queixo. Tarta galega por excelencia. Como o propio nome di, exquisiña. É exquisiña. Sí, Suave, non é moi doce, saudable. Espero que a xente se anime, que a faga nas casas, que a compartan e que sigamos con estas sinerxias de pequenos produtores, de xente que fai as cousas ben e que é 100% galego.